Boa tarde, estou acompañada de Laura Lamontagne, que é integrante de Laura Lamontagne Pico Amperio, unha artista lucense, ademais innovadora, fusiona música e tradición poética galega. Carlos García, codirector do proxecto Naturalmente da UNED de Lugo. Eu son Ana Traseira, a directora do Centro da UNED de Lugo. Gustaríame, en primeiro lugar, darlle as grazas a Laura por acompañarnos esta tarde, esta fría tarde de outono. Gracias a vos. Quen son Laura Lamontagne e Pico Amperio? Bueno, falo no nome dos dous, somos dous rapaces, eu veño de Lugo e Pedro ven de Santiago. Xuntámonos fai un ano para levar a cabo este proxecto musical que é, digamos, a evolución do que eu viña traballando o ano anterior, que bueno, di diversos concertos en Santiago, era un formatos máis acústico, máis, digamos, en pequeniño. E cando coñecín a Pico Amperio, pois empezamos a traballar todo este tema de producir o material que eu tiña, e bueno, surxiu, digamos, a magia, non? De que podamos levar isto a cabo. Comezamos prácticamente fai un ano. E levamos bastantes concertos, así que bueno, estamos moi agradecidos, somos pois dous novatos facendo música. Eu creo que son dous novatos con moita experiencia en riba. É moito futuro, é moi prometedor. Efectivamente. Bueno, vamos pouco a pouco aprendendo. Sí. Bueno, pois eu quería preguntarche acerca un pouquiño de como sintes o noso territorio, como sintes a provincia de Lugo, ese recollemento que a provincia nos dá a nivel climatolóxico, a nivel paisaxístico, como pode ser que inflúa na vosa creación, na vosa obra? Pois é unha pregunta interesante, sobre todo polo tema do recollemento. Síntome bastante identificada con isto porque son unha persona bastante de encerrarse na casa, de quizás non sair moito e tal, e obviamente creo que hai algo do clima, non? Supoño que en toda Galicia é algo común, pero supoño que nas Rías Baixas non sinten tanto isto como aquí nós en Lugo, sobre todo, pois, non sei, nas frías mañás de inverno, a néboa e todo este tipo de paisaxe que agarda, digamos, unha forza telúrica e que te bota un pouco para atrás. É para recollerte, bueno, pois estar aí, digamos, no mundo das ideas ou en algo abstracto, así que eu creo que eso sí que influe bastante. Falo máis ben da cidade de Lugo, que é o que máis vivín da provincia. Moi ben. Outra pregunta que vos quería facer, que che quero facer a ti como representante do grupo, é como fostes capaces de innovar dende a tradición? Pois non creo que haxa unha clave, simplemente o que eu fixen foi sentir esas músicas que estudei. Por exemplo, a cantiga de Ondas do Mar de Vigo, e arrastro, digamos, esa bagaxe dende que estudei aquí no instituto. Bueno, isto conteino bastantes veces xa, que pois, sempre repetía esa canción pois, cantando na ducha, na casa, cociñando, por aí, sempre estaba con esa canción. Guitarreaba algo, porque non toco moito, pero algo guitarreas, e saeche esa canción, e dices, estou tocando Ondas do Mar de Vigo, non? Simplemente integralo, e levalo ao teu tempo. Eu, obviamente, non vivín no século XIII, entonces o que eu fago ten influencias do que eu vivo neste século, non? Digamos. Así que para min é algo bastante natural, non? Que esas cantigas me remitan a esos ritmos novos, a ese tipo de xeito de facer música que é co ordenador, que basicamente co que eu aprendín a estruturar cancións e a ver o que era capaz de facer.
Cuánto saber es amar, amigo, trae conmigo el mar de Vigo. Bañaremos nas ondas. Trae conmigo el mar de Vigo e veremos meu amigo. Bañaremos nas ondas. Cuánto saber es amar, amado, trae conmigo el mar elevado. Bañaremos nas ondas. Trae conmigo el mar de Vigo e veremos meu amigo. Bañaremos nas ondas. Bañaremos nas ondas. En lo sagrado amigo. Bailaba corpo herido. En Vigo lo sagrado. Bailaba corpo bailaba corpo bebido que nunca houbera amigo. Bailaba corpo sano que nunca houbera amigo. Largase un sagrado en Vigo que nunca houbera amado. Largase en Vigo no sagrado. O mar salir un beijo no meu umbigo ben. Bañaremos nas ondas. Bañaremos nas ondas. Bañaremos nas ondas. Bañaremos nas Existe neste momento pois un certo sentimento de que o natural, de que a preservación da natureza, dos ecosistemas, da biodiversidade é algo fundamental nos tempos que corren. Existe tamén unha analoxía entre a cultura local e ese sentimento de querer o natural, de lanzarse e de preservar, digamos, o que nos une a todos. Que referencias tes acerca deste tema e como pode influir nas vosas creacións? Supoño que todo que vai cambiando no carácter da xente a medida que se evoluciona e se ven evidencias como, vale, cuidar o entorno é importante para nós, porque estamos dentro do entorno. Cando vas adquirindo ese tipo de coñecementos e obviamente os vas integrando no teu día a día, como por exemplo, non sei, deixar de consumir determinadas cousas e elexir outras e tal, pois eso vai influir na túa música, na decisión que tomes, por exemplo, de escribir sobre un tema ou sobre outro. Obviamente, aproveitar o local ou as cousas que tes cerca é algo que creo que tamén levamos a cabo no noso proxecto, por, digamos, tirar desa poesía galega ou tirar desas influencias das cantigas de amigo galaico-portuguesas que están pois, na nosa cultura, non? Están preto de nós.
e supoño que eso pois, tamén ten que ver, non? Un pouco con preservar o entorno que te rodea, aproveitar o que tes, e isto aprendín moito de Adrián, o fotógrafo, bueno, o noso queridísimo fotógrafo de Lugo, Adrián Pallón, que está, bueno, que fai unha foto increíble, social, e el sempre me animaba a facer as cousas co, digamos, o pouco que tes ao teu redor, e eu creo que aquí en Lugo temos bastantes cousas de onde tirar, para seguir adiante con isto. Moitas cousas de onde tirar Sí. e é un patrimonio natural e cultural moi importante. Exacto. Que nos pode pois, axudar a medrar como pois, artistas, como universidade, Claro, como como centro persoas, asociado. individuos e todo isto. É unha boa imaxe a que recolle Laura. Sí, a da fotografía de hai, Adrián. digamos que outra volta de tuerca neste sentido, porque eu, bueno, antes de facer o meu proxecto con Pico Amperio, estiven facendo concertos veganos, digámoslo así, un pouco para divulgar esa nova cultura que está surxindo ahora, que aparte de preservar o que temos, deixar de consumir produtos de orixe animal, tanto sean lácteos, carne, etc., é o que nos vai beneficiar. Non hai moitas máis alternativas, é o que nos vai beneficiar, así que tamén a miña música ten un trasfondo deso, inda que ás veces non este aí tan claro e presente. Interesante e ademais directamente vinculado co proxecto que estamos levando a cabo na universidade, que leva por título Naturalmente, co que perseguimos pois, o obxectivo de pôr en valor o noso patrimonio ambiental, de loitar contra o cambio climático, e aí a importancia, pois, polo menos, de reducir o consumo de produtos animais, porque a produción destes produtos pois, incrementa considerablemente a nosa pegada de dióxido de carbono. Claro, claro. Eu máis diría abandonalos totalmente. Sobrevive, llevo 10 años viva, sin comer carne. Efectivamente. Claro, é o que totalmente viable e é o paso máis fácil que podes facer para conseguir algún obxectivo a nivel global. O paso máis fácil. O resto é complementario e todo se vai, digamos, hilando para conseguir un obxectivo real de todo. Pois sí, moitas grazas, A vos. Laura, Moitas por gracias, todo. Laura.